Un dos problemas que nos estamos a atopar é mesturar os joins coas funcións de agregación, sobre todo cando temos que usar outer joins coas funcións de agregación. Imos ver este caso porque adoita caer nos exames e é un pouco complicado de entender. Imos a ver co boletín número 1, coas tablas do boletín número 1, que son as máis sinxelas, fabricantes e artículos. Lembrade que temos 5 fabricantes, eu creei este fabricante número 5, que non ten artículos. É dicir, os fixades, pois temos do fabricante 1, do fabricante 2, do 3, do 4, pero non temos ningún do fabricante 5. Venimos a supoñer que nos preguntan, ¿vale? Por exemplo, cantos artículos hai por cada fabricante. Quero unha listaxe dos fabricantes co número de artículos que ten. Se volvemos para aquí un momentiño, atabo artículos, e se nos fixamos, o fabricante número 1 ten 4, o fabricante número 2 ten 3, o fabricante número 3 ten 3 e o fabricante número 4 tamén ten 3. Entón debería sair así. Ben, entón eu simplemente teño que contar. Fixadevos, é moi doado, cando se conta, cando se fai un count, téndese a pensar que o que vai dentro do count é o que estamos a contar, pero non é certo, é dicir, se eu poño count entre paréntesis nome, estou contando nomes, se poño count entre paréntesis prezo, estou contando prezos, e iso non é así. Sempre se contan tuplas. Cando eu teño dúas táboas relacionadas un a moitos, fabricantes é o lado 1 e artículos é o lado moitos, cando eu fago un join é como se a artículos lle engadise o nome do fabricante, é dicir, é como se en lugar da foreign key de fabricante aquí aparecese o código e o nome do fabricante. É dicir, cantas tuplas vai ter o join entre artículos e fabricantes? 14. Porque é o número de tuplas que ten a táboa do lado moitos, que é artículos. Entón, fixadevos, cando eu fago select, bueno, poñen mayúsculas, select asterisco from fabricantes join artículos on fabricantes.código igual a artículos.fabricante. Vou ver o que me dá isto. Fixadevos que me devolve 13 tuplas. Tantas tuplas como hai na táboa artículos ollo que teñan fabricante. Por eso saen 13 e non sae a 14, porque a 14 non ten fabricante. Por lo tanto, fixadevos que a min cando me din eu quero fabricantes xunto cos seus artigos, cando eu fago un join teño que darme de conta que estou sacando os fabricantes xunto cos seus artigos, pero ollo, dos fabricantes que teñen artigos e así, e os artigos que teñen fabricantes, e tantos como artigos. Axa. De acordo? Por iso fixadeos que aquí aparecen pois os 4 do fabricante número 1, os 3 do fabricante número 2, os 3 do fabricante número 3 e os 3 do fabricante número 4. Se eu conto, conta asterisco, por exemplo, vou poñer from fabricantes join artículos a un fabricante e a grupo por fabricante, por exemplo, de acordo? Fixadevos. Que fai o count?
Contar. ¿Contar qué? Está contando artículos. En fabricantes join artículos, él conta realmente artículos. Artículos con cada fabricante. Artículos que teñen fabricante. Por eso aparecen estes artículos. Non aparece o artículo cuxo fabricante nul, nin aparece na conta o código do fabricante que non ten artículos. Ben, entón, imos ver agora si eu quero que apareza a lista completa de fabricantes, quero todos os fabricantes, todos, ¿vale? Todos os fabricantes co número de artículos que teñen asociado. ¿Vale? Aquí, fixadevos, se eu puxera, por exemplo, o nome, tería que engadilo no group by. Lembrad as leis do group by. ¿Vale? Código, fabricante e o número de artículos. Por exemplo, aquí, non artículos. Ben, isto está máis ou menos claro. O problema está cando eu quero a listaxe completa de fabricantes. Entón, na listaxe completa de fabricantes, eu quero que apareza, vou no ordenar, eu quero que apareza o fabricante 1, o 2, o 3, o 4 e o 5. O seu nome, pero de alguna forma indicando que non ten artículos. ¿Vale? Ben, o problema está en ver como é o outer join. Xa vos lo puxen antes, select asterisco from fabricantes join artículos on fabricante.código igual a artículos.fabricante, pero vou poñer un left join, que saian todos os fabricantes. Que pasou aquí? Fabricantes. Ben. Entón, fixadevos que me saen un, é dicir, código igual a fabricante, agás no último caso, por iso me saen todos. Cando eu conte, contará tuplas agrupadas polo código do fabricante, é dicir, dirame que do fabricante 1 hai 4 tuplas, do fabricante 2 hai 3 tuplas, do fabricante 3 hai 3 tuplas, do 4 hai 4 tuplas, pero do 5 dirame que hai unha tupla, porque realmente devolve unha fila con estes campos a null. De acordo? É dicir, na query anterior, se a mí se me ocurre dicir aquí left join, simplemente, fixadevos que me saen os códigos dos fabricantes co seu número de artículos, pero aparece que o fabricante número 5 ten un artículo. Por que? Porque sae a súa tupla co campo a null. De acordo? E isto, lóxicamente, é un erro, porque aquí o que me está dicindo é que o fabricante número 5 me provede un artículo, e é falso. De acordo? O truco está en pensar, outra vez, como é o outer join e ver que estes campos están a null. E como estes campos están a null, cando conte, en lugar de un count asterisco, é dicir, de contame tuplas e acabouse, póñolle o nome de un campo que sexa normalmente non nulo agás no outer join. E esta é a clave primaria da outra táboa. Entón, se eu poño en lugar de count asterisco count
do código do artículo sempre é non null, agás no caso en que o fabricante non teña ningún artículo. É dicir, o que teño que facer é neste count, en lugar de asterisco, poñer o código do artículo. Cando eu faga esta query, xa me sairá que o fabricante número 5 non ten ningún artículo. Vale? Este é o truco para facer a contaxe correcta cando usamos un outer join. É dicir, cando queremos que saian todos os datos do lado 1 e queremos que conte as tuplas que hai no lado moitos que se corresponden por cada un neste caso, dos fabricantes. Vale? Cada un das ocorrencias do lado 1, da tabla que está no lado. Ben, unha cousa moi parecida sucede coa suma. Vale? Vamos mirar un momentiño as tablas. Tabla, por exemplo, artículos, ten o prezo. Entón, imos sumar, por exemplo, os prezos por fabricante. Vale? Entón, está claro que o fabricante número 1, pois 42, 47, 51, debería sair 51, do 2, pois debería sair pois 12, 20, do 3, 135, así sucesivamente, bueno, 135 máis 187, pero do fabricante número 5, a suma dos prezos debería ser 0. Pensamos que debería ser 0, porque non hai. Non? Imos ver o que sucede cando poñemos a suma. Vale? Entón, en lugar de usar a contaxe, imos usar a suma. Ben, imos facelo primeiro con un join normal. Como sería? Pois select, por exemplo, toda a corrección, select, vou seleccionar por exemplo, o código e o nome. Artículos.precio. Fixadvos que eu podería ter renombrado as tablas e así non ter que andar con artículos.fabricantes. From fabricantes left join artículos on fabricantes.código igual a artículos.fabricante más gasto total vale, falta o grupal, group by fabricantes.código coma fabricantes.nombre. Ben, entón fixadevos, vou ordenar. O fabricante 1 pois gasta 51, 20, 300, 612 e o fabricante 5 ten un gasto total de 0. Bueno, isto en principio non é parece que non é conflictivo. Devolve un 0 quere dicir pois, que ten un gasto total que poderías dicir, pois non sei o gasto total que ten porque este fabricante non ten ningún artigo e entón non sei que gasto ten. Ben, iso leva un problema. Leva un problema cando eu despois, por exemplo, vai a facer operacións matemáticas co gasto total. Porque unha operación matemática, 51 por algo ou máis algo, o que sexa, vai devolver un valor, pero null operado con algo vai a devolver sempre null. Entón, se eu despois este gasto lle vou sumar outros gastos ou lle vou sumar, pois, eu que sei,
algo que me cobre ese fabricante ou lle vou restar, por exemplo, uns pagos a conta, etc. Entón, resulta que sempre me vai dar nulo. Entón, eu podría pensar que realmente me gustaría que en gasto total saíse un 0 para poder operar con el. Porque fixadevos que o null non é un 0, nin unha cadena de caracteres vacía. Un null é un non sei. Non sei, non se aplica e está indeterminado. Non? En principio é non sei. Entón, canto gasto co fabricante número 5? Non sei. Iso para unha listaxe podería ser correcto, pero se eu despois vou facer operacións con iso, xa non é tan correcto. Entón, imos ver como sería, como poderíamos facer que aí aparecese un 0, como sucedía no caso anterior da contaxe. Ben, como facemos isto? Pois facémolo coa función nullValue, NVL. A función NVL é unha función que devolve o valor se non é nulo, admite dous parámetros. O primeiro é o valor que queremos que comprobe se é nulo ou non e o mostre, e se é nulo mostra o segundo valor. É dicir, fixadevos. Uso a función NVL, da igual en mayúsculas ou en minúsculas, vou non volver a poñer. E agora digo, nullValue, se artículos.precio é nulo, non é nulo, que o sume. E se é nulo, que lle poña un 0. Vedes? É dicir, vai sumar para cada fabricante. Si ten un valor, suma o en gasto total. E se o valor fose nulo, poñeríalle un 0. A suma de varios ceros e varios valores contará o 0 pois como un 0 e, polo tanto, en gasto total aparecería un 0. Exactamente igual que saía antes, pero en lugar de aparecer isto, aparecería un 0. Exactamente igual, por exemplo, imaginadevos que eu, anteriormente, en lugar desta función de agregación, podería facer, por exemplo, sacar os datos dos fabricantes que non teñen xunto cos artículos asociados. Vamos a poñer, por exemplo, así, p.nombre from fabricantes A left join artículos B on a.código igual a b.fabricante, vale? É dicir, que me saque o nome, todos os fabricantes, vale? E entón o fabricante 5 aquí habería un null. Isto en principio pode ser correcto, bueno, teño fabricante e non ten artigos ou non sei. Eu podería facer, por exemplo, en p.nome un nullValue e digo, se ten nome, pois que o saque, e se non, que me saque a cadea, por exemplo, sen artigos. Falta un paréntesis, perdón. Fixadevos o que sucede co fabricante número 5. E o mesmo podería suceder se en lugar dun left join fago un right join. É dicir, se fago un right join artículos, para que saian todos os artigos, resulta que altofalantes ten un fabricante null, un fabricante que non sei, por exemplo. De acordo? Entón, eu podería tamén facer unha cousa deste estilo. Podería facer a.código nvl a.nombre
ou ben sen fabricante ou descoñecido ou a palabra que queirades. En código, lóxicamente, non podería poñer descoñecido porque non é un número, entón podería poñer, por exemplo, NVL código, por exemplo, -1. Imaginádevos, eu despois filtraría e incluso facendo as dúas podería, en lugar de un right join, facer un full join. Un full, fixadevos que me saca tanto os fabricantes que non teñen artigos como os artigos que non teñen fabricantes. Fixadevos, saenme todos os artigos xunto co nome dos fabricantes, o fabricante número 5 ponme sen artigos e os altofalantes que este artigo que non ten fabricante apareceme que é de fabricante descoñecido. Ben, entón, aprendimos a ter moi en conta a función de agregación count cos outer join, tamén as operacións, o resto das operacións matemáticas como suma, AVG, etc., nas que temos que ter moito cuidado e sacar e usar a función NVL e como se usa tamén a función NVL cando queremos que en lugar de nulos saque algo descriptivo, por exemplo, para facer unha listaxe, un informe, non? Entón, por exemplo, aquí en código pues, podíamos poñer código fab para que non saian estas cabeceiras tan extrañas, non? Por exemplo, nome fab e aquí artigos. Bueno, eu sempre lle poño os campos, lle poño as, porque hai moitos xestores que non o admiten de outra maneira. Oracle sí, pero hai outros que non. E entón así, con esta query, devolveríanos unha cousa que eu despois podería exportar e facer un informe disto pois cuns nomes máis axeitados para os artigos que non teñen fabricantes e os fabricantes que non teñen artigos. Moi ben, espero que vos quedase claro digamos, os usos das funcións de agregación cos outer joins e a función null value. Grazas.